O Comité Executivo do Eixo Atlántico debateu na xornada de hoxe as liñas de actuación que se levarán a cabo a conta dos orzamentos para o 2019. O organismo, que agrupa 35 municipios de Galicia e o norte de Portugal, celebrará a súa Asamblea Xeral en febreiro, onde se aprobará o documento proposto na xuntanza. O orzamento ascende a 4,3 millóns de euros. O 75% destinarase a programas como os Xogos do Eixo ou a Feira de Turismo Espocidades, que se celebrarán ambos os dous en Braga. No apartado de infraestructuras informouse da electrificación ferroviaria da liña do Miño ata Barcelos e a previsión da súa chegada a Viana en xaneiro. Xa sacouse a licitación recentemente a electrificación do tramo entre Guillarei e Tui, o que permitirá que no 2020 teñamos electrificada toda a liña e que, polo tanto, por falar de Pontevedra, teñamos unha comunicación ferroviaria de calidade entre Pontevedra e o Porto, Pontevedra-Braga, Pontevedra-Viana, etc. Incluso Pontevedra-Lisboa. Tamén se anunciou a reunión que manterán os representantes do Eixo en Madrid co secretario xeral de Infraestructuras para falar da situación da saída sur de Vigo cara a Portugal ou as conexións interiores como a A76 e o Corredor Atlántico. Falouse tamén na reunión da necesidade de tomar medidas preventivas conxuntas no tocante aos incendios. Porque unha das conclusións é que non se aprendeu moito e que en caso de ocurrir o mesmo, o resultado, infelizmente, lamentablemente, volvería a ser o mesmo, donde, entre outras ideas, se plantexa a necesidade de unha unidade coordinadora das emerxencias hispano-portuguesa en toda a fronteira e a necesidade de facer unha política conxunta preventiva, que neste caso estamos a falar dunha política forestal. O plan de acción da Axenda Urbana estivo tamén sobre a mesa e falouse das estrategias a seguir con respecto aos fondos europeos para despois do 2027, prestando especial atención ao problema demográfico e de dispersión xeográfica da poboación. Os fondos europeos, como os conocemos agora, xa non van a existir. O que se va é a centrar en áreas como a innovación, áreas como a bioeconomía, unha palabra que vades a escoitar moito falar dela, áreas como, sobre todo, territorios con un rural importante, como é a nosa Eurorrexión, innovación, medio ambiente, enerxía, bioeconomía, van a ser os novos eixos para captar diñeiro e ter cidades competitivas. Dentro da despoboación está o papel importantísimo que xogan as cabeceiras de comarca, non? Cabeceiras de comarca que nos actuais fondos estiveron fora, porque, por exemplo, os fondos EDUSI só eran para cidades de máis de 20.000 habitantes ou con continuidade xeográfica, cousa que non se dá en ninguna cabeceira de comarca xunto con respecto a que ten o lado, non? O remate da reunión asinouse un protocolo de colaboración con Lipor, sociedade mancomunada que xestiona os residuos na área metropolitana de Porto. Este documento busca axudar as cidades no cumprimento do Obxectivo 2020 para a reciclaxe e reutilización tanto en España como en Portugal, facilitar o acceso ao financiamento europeo e aumentar a proxección como grupo de influencia en materia de xestión de residuos na Eurorrexión Galicia Norte de Portugal.